A ver, hai que pensar que con leite cru sanitariamente vai che exixir o mismo que se fose con leite pasteurizado. O produto ten que ter as mesmas garantías. Entón, o secreto, polo menos neste caso, o que nos dá no resultado, que xa partes dun leite que ten unha calidade determinada, non? Nós temos unha serie de explotacións, de momento non, as nosas explotacións, ainda que ahora mesmo están todas en galega 100% e cumplen todos os parámetros sanitarios, a verdade é que ainda non sobra moito leite, non? Ainda seguimos escollendo desas a mellor. Cando ainda non salira galega 100% ni nada parecido, nós aquí na nosa fábrica se recollíamos o leite que utilizábamos e tiña que ser menos de 50 e menos de 250. Menos 50 en bacteriología e 250 en células somáticas. Realmente, a maioría das veces escollémolo en menos de 200. Pero tamén hai outro secreto que é obligatorio, pero que en moitos casos de leite crudo non se cumple, ainda que seña a propia explotación. É dicir, desde que sale o leite da explotación hasta que leva horas, que non pase máis de 2 horas, non? Nos aquí, cando temos un radio moi cercano, todas as explotacións, non temos ningún problema para cumplir ese parámetro. E sabemos que o que nos axuda é que despois o produto sexa sano, porque claro, hai problemas pode saber en calquera momento, pero bueno, porque está no medio ambiente, non é algo que ti podes evitar. Logo tamén temos outra ventaxa en ese sentido, que nós temos constituída dentro da cooperativa unha asociación de defensa sanitaria gandeira, donde se están analizando sempre sangre, heces, e entón os veterinarios, en canto hai calquera cousa que esteña alterada, que pode ser un solo animal, non ten por que ser nunha explotación, porque enferman as persoas, os animais tamén, pois xa te avisa. Entón xa dicemos, pois este leite non o vamos a utilizar, solo se pode utilizar se o pasteurizas. Cando ti pasteurizas, evidentemente, matas o xerme malo, pero tamén matas o bon. Entón, no que é o leite cru, ese xerme está aí, non? E se ti dentro dese xerme que ti non mataches e os malos están dentro dos parámetros normales de tolerancia do leite pasteurizado, sigues tendo un produto igual de sano, con moitas máis defensas para o organismo. Porque, a ver, as leites acidificadas, sexa requeixo, sexa en outra presentación, son sanas por naturaleza para o ser humano, porque son moi digestivas e porque aportanche moitas defensas. E o requeixo en si é unha leite acidificada. Que pasa? Que en Galicia esquecémonos, sin embargo, mellor basta Cataluña, que está o Recuile, o Mató, basta o País Vasco, que hai outros así requeixos, teñen máis reconocidos. Xa non digamos en Finlandia, que eu teño que dicir que me enfada moito que me saia no periódico unha páxina inteira dicindo que aquel queixo de Finlandia é maravilloso e é o mesmo que o noso, porque non hai que señar que aquí se descubrise ningún invento novo, é algo tradicional nas civilizacións. O que pasa que en sitios foi así, que se perderon